Bueno, un placer poder participar da xornada alrededor da sociedade móvil. É a última conferencia da tarde, así que eu sei que estades bastante machacados. Así que tentaremos facer algo un poquinho máis ameno. Non sei se é conclusivo, aínda que porque obviamente a miña perspectiva non a perspectiva de todos, por lo tanto non pode ser exactamente conclusivo, pero sí pensei en algo un pouco que pudese axudar a rematar ou a orientar de alguna forma, digamos, futuros debates alrededor do mundo da sociedade móvil. Debido a que eu non traballo só na universidade, sino que traballo un pouco tamén no sector da comunicación digital, bueno, de carácter público, pero non é necesariamente estudos académicos, hai unha parte moi importante do meu traballo que ten que ver con intentar pensar un poquinho máis alá. É dicir, non quedarme únicamente nunha situación que pode ser neste momento, sino pensar de alguna forma como os proxectos teñen que ser orientados de cara a medio plazo, a corto e medio plazo, nos 2, 3, 5 anos seguintes. Obviamente, facer unha prospectiva é sempre complicado porque é a mellor forma de trabucarse. É dicir, pensar que algo vai triunfar en Internet, que algo vai funcionar, é unha forma estupenda de ser un insensato. Porque o máis posible é que as cousas sigan nunha dirección diferente. Pero unha cousa é, digamos, intentar ser visionario, outra cousa é, sí, facer cálculos de estrategia, de cara a onde debe tirar unha estrategia de comunicación digital de acordo ás estimacións que ti faz de evolución dese propio mercado. Así que, de alguna forma, o que vou falar é sobre, bueno, pois é sobre un pouco as consideracións que hai que ter con respecto a un novo escenario comunicativo. Polo menos vou falar de cousas que considero que moitas veces non se trata demasiado sobre elas e que, sin embargo, son estructurais e fundamentais para entender o que van a ser os vindeiros anos de Internet, especialmente cando faz comunicación nunha cultura minorizada. É dicir, cando faz comunicación nunha cultura que, esencialmente, ten un número de falantes que pode ser moi importante no territorio no que está, pero que é relativamente reducido ou pequeno nun contexto global. Así que a mí me gusta moito a tramoia, o sea, pensar un pouco diferentes escenarios ou pensar cousas que están atrás e intentar, a partir de aí, pois intentar levar a cabo proxectos que contemplen eses novos escenarios. A primeira cousa da que quería falar era intentar romper un mito, poñer en dúbida un mito que hai con respecto a Internet en Galicia, que un mito que, non é exactamente un mito, pero unha consecuencia a veces da forma na que xestionamos os datos de estadística e de demografía vinculados a Internet, que é a idea un pouco de fractura digital. É dicir, a idea de que en Galicia é un territorio na que hai unha fractura digital con respecto a outras partes do Estado, é dicir, no que digamos, hai poucos usuarios conectados ou que hai unha escasa actividade en Internet. En realidade non é así, é dicir, cando ti faz incluso certos exercicios de visualización ou de experiencias de visualización con respecto a datos obxectivos que non son filtrados polos parámetros habituais de estadísticas, as cousas cambian. Isto que vedes aquí é unha gráfica, digamos, que representa densidades de direccións IP. É dicir, non está representando datos, nin mostras estadísticas, nin está representando universos. É dicir, un conxunto global de enderezos IP. Hai mercados, é dicir, hai webs no mundo que ofrecen un listado, non ofrecen a relación entre direccións IP e usuarios, porque é obviamente ilegal, pero sí ofrecen o número de direccións IP que están creadas e que se poden registrar a partir do tráfico en DNS. Os que sodes alumnos meus sabedes o que é iso. A que sí? Espero. Espero. Si vos fixades na gráfica, obviamente, ides ver que hai unhas zonas que están especialmente en branco. En esas zonas, as zonas en branco representan zonas con moita poboación e moitas IPs. As zonas que vedes en azul significan pouca poboación e poucas IPs. E as zonas que vedes en vermello significan zonas de pouca poboación e moitas IPs.
vale? Entonces, é unha forma interesante de ver Europa. Como podedes ver, se vos fixades un pouco máis no territorio da Península Ibérica, ides ver tamén, en certo modo, unha certa radiografía non só do desenvolvemento económico, que se podría inferir do acceso a Internet, se nota tamén da demografía, do poboamento, da densidade poboacional, pero tamén da determinada conexión de unha densidade poboacional determinada a conectividade a Internet. E vedes que Galicia, desde ese punto de vista, desde o número de IPs, é dicir, de máquinas conectadas a Internet, non pinta tampouco tan mal, verdade? Non pinta aparentemente tan mal. É dicir, no contexto europeo. Hai zonas na península que podedes ver aí nas que hai moi pouca poboación e moi poucas IPs. Sen embargo, cando collemos estadísticas, o que din o raw data prácticamente, é dicir, as estadísticas de conexión a Internet, vedes o que eu facía Dorna, campeonatos de vela Dorna, de campeonatos de Dorna, que é unha barca da Ría de Arousa a vela, e sempre perdíamos, e como dicía meu tío, dicía, sempre nos estamos afianzando no último posto, non? Vedes aquí que Galicia está no último posto de penetración de Internet en todas as comunidades autónomas. Somos uns fenómenos. Hai que dicir que somos uns fenómenos porque isto nos levou moito traballo, Nos levou moitos anos. Durante moitísimo tempo, Extremadura máis eu estivemos aí loitando, Extremadura estaba ao final, entonces éramos os penúltimos. Entonces, hai que dicir que nos costou moito traballo conseguir ser peores que Extremadura en isto. É dicir, pero ao final conseguímolo. Esta é unha estadística que non vedes cando a Xunta manda, hai unha xencia que presenta estadísticas de Internet, é moi divertido porque nunca ensinan esta estadística. O sea, ensinan unhas estadísticas super surrealistas, pero esta estadística que realmente aparentemente preocupante, esta nunca ensina. Vale? Entón, resulta que temos este dato. Pero cando cruzas este dato con outros datos, como pode, por exemplo, a porcentaxe por comunidades autónomas de uso de comercio electrónico, de conexión á administración pública, resulta que descubres que Galicia é prácticamente das comunidades dentro de todo o Estado español, casi a altura de Madrid ou Cataluña, en uso de administración electrónica, en uso de comercio electrónico, un montón de variables superinteresantes. Entón, que demonios está pasando aquí? Pois está pasando unha especie de pequena trampa na estadística que non é unha trampa ao final, porque a partir destas estadísticas se fan políticas públicas. É dicir, estes son os datos que se toman en consideración para políticas públicas. Entón, aparentemente, estamos vendo unha brecha digital, unha fractura digital, no que está claramente hai unha parte da poboación, ese 30% de poboación que non ten uso a Internet sin ir moito máis alá, sin profundizar moito máis alá. Claro, e que de repente isto cambia moito. Porque creo que os fixades nesta gráfica. Estos son os concellos de máis de 50.000 habitantes. Vale? En Galicia, a conectividade dos concellos de máis de 50.000 habitantes é dun 84,2%. Vale? É dicir, Coruña, Vigo, Pontevedra, Rúas, ten máis de 50.000. Pontevedra, Vigo, Ourense, Santiago de Compostela, etcétera, etcétera. 80,4. A onde nos vamos? Ao sexto posto. Se nos fixamos nas cidades da Franxa Atlántico. O sexto posto en toda España. En conectividade a Internet. Aí o estades vendo vos. Que ocorre? Que hai unha enorme cantidad de poboación dos concellos de ata 5.000 habitantes, é dicir, os concellos da zona do rural, que teñen unhas conectividades do 67,2%, bastante por debaixo incluso da media. Vale? Sumando poboación, equilibrando por provincias, etcétera, etcétera, nos salen unhas estadísticas como salen. Pero cando de repente empezas a profundizar nas estadísticas, ves que hai unha seria diferencia entre a forma na que é usado Internet na Franxa Atlántica, por poñer un caso, é dicir, no eixo atlántico, no coñecido como eixo atlántico, e en zonas que están, non necesariamente no interior exactamente, pero, digamos, fora desa nivel do eixo atlántico. Vale? Entonces, o primeiro mito que quería destruir é esa idea de que Galicia está exactamente na cola. Home, se coñemos datos absolutos, sí. Se sumamos Quiroga, me encanta Quiroga, quero dicir, se sumamos Quiroga, Samos, Toén,
O Imbra, sí, sí. Pero se vemos o que acontece en Coruña, Vigo, Ourense, Lugo, Santiago, estamos na zona máis competitiva. Non só iso, senón que en esta estadística non se ve, os adolescentes galegos teñen un nivel de conectividade en este momento a través dos seus móviles dun 98%. É dicir, se miramos a poboación galega, que é así que non sodes moitos, inferior a 26 anos ou a 28 anos, non me acordo ahora mismo, a conectividade é do 98%. É dicir, unha sociedade absolutamente conectada neste momento. Absolutamente conectada. As diferencias son tan grandes como isto que vedes aquí. Este é un estudio feito por Avante Galicia, que é unha consultora moi interesante, galega, que analiza datos estadísticos, enfrentando esas dúas cousas horrorosas, sabedes, estes términos comerciais, a xeración X e a xeración Y. A xeración X veño sendo eu, a xeración Y veñen sendo os que son un poquinho despois de vos, os que están alrededor de 26 anos, 27 anos. Vale? Fixadevos, simplemente, é dicir, nunha sociedade aparentemente que se nos vende como que moi parada, as enormes transformacións de conectividade a Internet entre 2013 e 2016. Os millennials, que son estos, os sí, que horror esa palabra de millennials, é dicir, medrou un 15%, un 14%, pero que a xeración X, é dicir, a xeración da miña idade, sobre alrededor dos 40 anos, pasou dun 52 ao 75% de conectividade en apenas 4 anos. Non unha risa, É dicir, significa un cambio moi grande. Ainda así hai diferencias. Os galegos de alrededor da miña idade destinan 1,5 horas diarias a Internet. Os galegos un poquinho maiores que vos destinan 3,5 horas. Isto nos está falando xa dun enorme cambio no uso de Internet. E vedes, e hai uns cambios superinteresantes no mundo, por exemplo, das redes sociais. Aquí vedes que, por exemplo, Instagram é moi pouco utilizado na miña xeración en relación ao que é utilizado en xeracións posteriores. Twitter é máis utilizado na miña xeración que, non sei agora co tema dos 240 caracteres, eso seguirá sendo así. Porque eu sei cando abrín Twitter me quedei un susto con toda a cantidad de texto e tonterías que se decían. Se antes se decían tonterías, ahora se moitas máis. O doble de tonterías, entonces isto supoño que vai ir a peor. El LinkedIn, como é normal, é dicir, está moito máis posicionado a xente máis nova. É dicir, estamos falando de un tráfico moi estratificado. Un detalle importante, estos son datos españoles, pero penso que serían perfectamente casi extrapolables a Galicia en términos xerais, digamos, por onde está medrando Internet desde o punto de vista dos dispositivos de acceso. E hai varias cousas que me interesan aquí. A primeira é que movedes, como nos últimos anos, é dicir, 2012, 2017, o móvil está casi estabilizado, o seu gran momento no que o móvil se convirte na porta de entrada a Internet para moita xente entre 2012 e 2015. Neste momento o móvil é un produto maduro e hai outros produtos que están medrando, como pode ser a Smart TV ou similar, é dicir, outros produtos. E isto nos induce a pensar o mesmo. Bueno, todo isto, claro, é interesante fixarse, bueno, en varios detalles. O tema de que o móvil este aparentemente estabilizado e que empeza a haber outros canales ou outras zonas de entrada a Internet que están medrando, non de forma tan forte como o móvil, pero de forma coherente, nos está introducindo con unha idea que vos quería transmitir e que para min é ideal cando vos falaba de en que escenario temos que pensar para Internet os vindeiros anos. Que, efectivamente, incluso está hoxe, isto é como unha especie de impugnación ao título da xornada, do que eu tamén coordino, pero é unha forma de pensar de que esta xornada tamén, en certo modo, nos está abrindo a porta cara unha nova etapa de Internet, que é algo que xa existe desde hai tempo, pero que en este momento non é que sexa real, é que está de alguna forma conducindo boa parte do investimento económico das principais compañías de Internet, que é Internet ambiental. É dicir, o paso da idea de dispositivo a unha idea moito máis ubicua de Internet, na que tecnolóxicamente e culturalmente é factible en este momento integrar e ofrecer moitos servicios. Un paso moi interesante para ver isto, é dicir, isto non o digo eu, é o que está acontecendo cas compañías de teléfonos móviles. Isto é un fotograma dun momento místico de Tim Cook na presentación do iPhone X, que foi hai uns meses. Tim Cook dixo algo que, de alguna forma, les levaban facendo tempo, dicindo tempo, pero Apple levaba insinuando de maneira
bueno, bastante frecuente desde hai bastante tempo, que se nota moito no deseño dos produtos de Apple, pero que agora xa formulan sen ningún tipo de rubor. Que é un pouco a idea de que o aparato é o menos importante do asunto. É dicir, a idea de que a tecnoloxía no futuro ten que desaparecer. Cando digo tecnoloxía é unha forma fácil de entrar no tema. En realidade, non é desaparecer a tecnoloxía. É desaparecer as interfaces de acceso á tecnoloxía. E este realmente é o gran cambio, que non é tanto un vaticinio en plan gurú, estilo Negroponte, senón un cambio estructural que se está producindo e que está xerando moitísimo investimento e que vai ser do que falemos, aquí sí que vos aposto un chuletón, nos vindeiros 2 ou 3 anos. Isto é un caso que estuvemos vendo en clase e que creo que expresa moi ben o que quero dicir. A forma de desbloquear o teléfono do iPhone X, que xa existía previamente, pero desde logo non tan perfeccionado, nin con este sistema, a través únicamente do recoñecemento facial. É dicir, de mirar o teléfono, miralo de frente, non vale miralo poñerse de lado, non vale miralo así de forma revirada, hai que miralo de frente e en ese momento o teléfono se desbloquea. Non se utiliza ni siquiera o Touch ID, o botón de recoñecemento dactilar. Únicamente se utiliza un recoñecemento facial. É dicir, hai moita tecnoloxía, pero que non hai é interfaz. O que non hai é interfaz. Este é o cambio estrutural importante de Internet. É o cambio que vai xenerar, o cambio que vai facer que o Internet todo o que coñecimos ata agora, estes 20 anos de Internet, se han coñecidos todos eles como unha etapa, que vai ser previa a esta seguinte etapa. O cambio, é dicir, ese cambio está implícito en Internet desde o primeiro momento. Eso que vedes á esquerda é o famoso primeiro rato de Apple, que foi realmente a revolución que permitiu cambiar os ordenadores e a informática do ámbito corporativo, empresarial e, sobre todo, tecnolóxico, pero tecnolóxico moi restringido a determinado tipo de usuarios moi especializados a un usuario xeral. O gran cambio é o rato. É dicir, o momento no que hai unha interfaz moito máis biónica, máis vinculada a algo importante para o ser humano que son as mans. E a partir dese momento da produción do rato é cando se produce unha auténtica evolución. Todas as evolucións tecnolóxicas da nosa relación que a tecnoloxía teñen que ver coa desaparición da interfaz. Pensade eso na tablet que permite dibuixar. Pensade no acceso cas mans. Significa que a tecnoloxía vai desaparecendo na súa variante interfaz. Hai moita tecnoloxía, pero non se pode ver. Non se pode interactuar. Isto é moi importante polo que está. É dicir, que nos vindeiros anos estamos a ver algo que se está producindo agora, que é a desaparición da interfaz e a creación dunha nova interfaz que é o corpo. O corpo como forma de interactuar ca tecnoloxía. Como logo vos explicarei, isto ten moito que ver co tipo de contidos que imos producir e ca forma que se van a gestionar esos contidos. Este é un exemplo, é un produto de DJI. DJI é a principal compañía de drones, digamos, para uso semiprofesional, pero que tamén ten unha liña importante de drones un pouco para usuarios, bueno, é dicir, aficionados. Pero DJI é unha compañía chinesa que en moitas cousas non parece chinesa, no sentido de, bueno, do cuidado por determinados tipos de detalles. Isto que vedes aquí son as Googles, que o que ten aí esas gafas, que son utilizadas non só para ver o que ve o dron. Vale? A clave das Googles non é só utilizalas para o que ve o dron. A clave das Googles é que teñen sensores de posición que permiten conducir o dron co corpo. É dicir, isto que vedes aquí, que o mando típico que ten calquer tipo de dispositivo de radiocontrol, irá desaparecendo porque xa en este momento, é dicir, hai moitas tecnoloxías que permiten ou que están nacendo, pero que xa están efectivas e que se utilizan e que se comercializan para pilotar drones cos movimentos corporais. Vale? É un exemplo fácil de entender de como funciona isto. Isto é o DJI Spark, este dron que vedes aquí desenfocado en primeiro plano.
que, outra vez o mesmo, vedes que o paisano que ten o mando non o está utilizando, prácticamente nin é consciente deso. Quen está dialogando co dron é este rapaz, a través de xestos. Aquí lle está dicindo que lle saque unha foto o dron. Este outro rapaz lle está dicindo a este dron que se este quieto. É dicir, o mando, a interfaz, que nos permitía comunicarnos co hardware, ca tecnoloxía, pouco a pouco vai desaparecendo. Isto vos coño un exemplo moi gráfico, pero isto está producíndose a todo tipo de escalas. Vale? Isto está producíndose cando buscamos en Google un restaurante. Este mesmo procedimento. O procedimento de facer desaparecer o máximo posible a interacción manual. Que ten que ver con eso? Bueno, este é un modelo de entender de como pouco a pouco isto ten que ver con algo moi importante que ten que ver cas culturas minorizadas, que son os modelos cloud, os modelos híbridos cloud. Para poder conseguir isto, para poder conseguir facer desaparecer unha interfaz, un teclado, para conseguir que o hardware sexa capaz de entender unha persoa, para que esa persoa sexa interfaz, necesitas moita información. Esa información non se consigue co modelo tradicional dun programa que descargas un ordenador e instalas nun ordenador. Nin siquiera o consigues nun modelo tradicional dun servidor no que colocas unha serie de datos que permiten decodificar o que é un usuario. Isto só se consigue a partir dun modelo de public cloud, é dicir, dunha nube pública na que se almacenan datos de moitísimos usuarios e que, eso sí, se interpretan esos datos a partir do software específico dunha aplicación. É dicir, non te vale solo con deseñarte software. Necesitas datos de moitísima xente. Necesitas... entonces, en este momento, todo está evolucionando cara aí. Cara a esa nube... Non digo que a nube xa existe. O que digo é cara a interpretación da nube, cara ao uso integrado de todos os contidos que deixas nesa nube para facer desaparecer esa interfaz. Non sei se me explico. Conectar as tuas preferencias de voz con identificar cal é o teu traballo polo número de horas que pasas nun lugar en horario laboral, identificar cal é a tua casa, etcétera, etcétera. Toda esa información integrada xera ese tipo de cousas. E un dos exemplos máis interesantes para isto son os asistentes virtuais, que é un mercado que en España é moi pouco coñecido, curiosamente. Se utiliza, pero é un mercado que está funcionando moito máis no mundo anglosaxón e aquí chegará, como chega, é dicir, aquí chega todo aproximadamente, moitas veces, os cambios de hábito cultural en Internet, aquí máis ou menos tardan en chegar entre 6 meses e un ano. É dicir, desde Estados Unidos. Por exemplo, ahora algo que se empeza a ver aquí moito, algo moi habitual, que a xente falando por videoconferencia pola calle con móvil. Isto, hai un ano en Nova York era unha cousa moi habitual. Xa, aquí sempre tarda eso, entre 6 meses e un ano. Entón, unha clave para entender este novo mundo son estos asistentes que están tendo un éxito brutal. Siri, que é o asistente de Apple, Bixby, que vai ser o asistente de Samsung, digamos, a competencia de Samsung cara a eso, Cortana, que é de Microsoft, e un que non sei se coñecedes, porque non se comercializa aquí aínda, que é Echo. Vale? Echo, que é este de aquí, que é único de hardware. Estes todos son software. Este é único de hardware e que Echo se provee de Alexa, vale? De tecnoloxía de Alexa. Echo é así. É un asistente ubicado na tua casa, co que te comunicas por teléfono, por voz, e regula non só elementos como pode ser a música, etcétera, etcétera, seno que se introducen términos de seguridade da casa, luz ambiental, calefacción, agua, lavadoras, etcétera, etcétera. É dicir, este tipo de asistente virtual. Google tamén sacou outro, por agora en España non se están comercializando, ou en Europa, pero en Estados Unidos están absolutamente arrasando. E isto é exactamente o modelo de Internet ubícuo ambiental que estamos funcionando. Por que é importante isto? Vou intentar explicarlo de maneira bastante sinxela. Este é un pouco o esquema de funcionamento de Siri. Vale?
linguaxe natural, cando ti falas con Siri, con ese asistente virtual, cando ti falas, o que fai Siri é tokenizar, é dicir, convirte cada unha das túas palabras nun token que hai que interpretar sintácticamente, primeiro, identificar se un verbo, se un suxeito, se un adxetivo, e a partir de aí hai que facer un análise conceptual. A cuestión é que todos falamos de maneira distinta. E si precisa miles e miles e miles e miles de voces e palabras para mellorar. Non hai en Siri, non hai únicamente un filólogo que este metendo posibilidades. Traballan filólogos. De feito, están en Cork, os que e hai rapazas galegas, é super divertido, me contan que escoitan unhas cousas increíbles que chegan de Siri. O caso é que para que Siri mellore, necesita miles de voces. E cando digo miles, non quero dicir 200 ou 2000. Necesita funcionar en términos masivos. En términos masivos. Para que Siri funcione e vaya mellorando. En términos de masa. De miles e miles de casos distintos e posibilidades distintas que son convertidas e parametrizadas. É dicir, para que un sistema como Tim O'Reilly definía, cando definiu a Web 2.0, necesitas ter miles de casos, convertir a xente en software, en plataforma, para mellorar a partir dos miles de casos. Ti solo melloras cando tes miles de persoas interactuando con unha plataforma. Non melloras porque ti sexas un xenio programando. Melloras porque tes miles de persoas deixando voces, deixando comentarios, interactuando, aceptando ou non entendendo, falando con acentos distintos, falando con deixes diferentes, utilizando léxico local, léxico regional, miles de casos diferentes. Entonces, a nube, este Internet ambiental, non se basa na premisa que tiña a computación ata agora. Non se basa en programar algo para alguén. Baséase nun uso masivo. Vale? Este era o proceso habitual, non? Eu son un usuario, me comunico con un servidor web, o servidor web me devolve información. No tipo de Internet, había moitos servidores web, eu me comunicaba con moitos, esos servidores me devolven información. Esa era a forma habitual, pero fixadevos nesto que saquei esa tarde sobre os sitios web máis visitados de España. Google.es, Google.com, YouTube, Facebook, Twitter. Aquí para mí me da sorpresa, OK Diario. OK Diario. Non é risa, é así, É dicir, a ver, son datos da Alexa, tampouco é o máis fiable do mundo, pero en términos grandes para este tipo de... É posible que, se non é o sexto, é o séptimo. É dicir, OK Diario, Amazon, Life, Wikipedia, Hola, El País, Yahoo. Sempre hai sitio para os nostálgicos. Fixadevos nesto. Cales son os sitios máis visitados? Son intermediarios. Todos esos sitios, agás OK Diario, bueno, OK Diario ya non sei lo que es, pero prácticamente todos, hola, hai que chegar a Wikipedia para non atoparse un intermediario. Son todos intermediarios. E que quero dicir isto? Que pasamos de alguna forma deste modelo no que había moitos servidores con información, cada un deles diferente, quizás máis difícil de acceder, pero cada un deles independente do outro, a que realmente boa parte do tráfico que xeneramos nós pasa apenas por moi pequenos sistemas, por un grupo moi pequeno de sistemas. Somos millóns de millóns, miles de millóns de persoas pasando por unha estrada limitada, pequena de tempo. E a única forma que tes de xestionar eso é a través de algoritmos. Boa parte da Web 2.0 se construiu a partir dunha premisa que este home, que é Jeff Bezos, que é un señor que está sempre loitando con Amancio Ortega por a ver quen é o máis rico, este é o propietario de Amazon. Entón, ele e Amancio Ortega teñen unha pugna aí os dous a muerte, a ver quen é o máis rico este mes. Bezos fíxose rico gracias a que entendeu este principio, que é un principio que non inventou ele, un principio da economía clásica dos anos 60, que é a longa cola, the long tail. Básicamente o tema é que un almacén é barato, almacenar é barato, entonces ti, se tes unha tenda enorme como Amazon, non só te interesa as ventas que chegan
os bestsellers, digamos, dos diferentes tipos de cousas. Os libros bestsellers, pero tamén os ordenadores bestsellers, etc. O que te interesa é, ademais de dispoñer deses produtos superventas, o que te interesa é captar as pequenas audiencias interesadas en elementos moito máis limitados, máis minoritarios. Entón, a longa cola que dicir desto, de que efectivamente ti tes moitas ventas aquí, nun grupo moi pequeno de produtos, sesan os que sesen, ordenadores, libros, etc. Pero onde está todo o beneficio é nas pequenas ventas de moitísimas cousas, en chegar a todos estes públicos minoritarios. Esta foi a premisa pola que Amazon triunfou. A capacidade de ofrecer nun único sitio peticións moi concretas de xente moi determinada. Que ocorre? O problema é que un algoritmo de oferta de produto non funciona do mesmo xeito que un algoritmo de software de servicio, de algo que te está a ti servindo como software. Non funcionan igual. Non funciona igual atender un produto para unha minoría que atender a unha minoría. É distinto. Unha cousa é un produto, outra cousa é atender unha minoría. E a que nos leva isto? Vos poño un exemplo. Eu creo que foi en 2006, nos levamos producindo aquí contidos no Consello da Cultura Galega desde o ano 2000. Eu sempre dicía que Google era o noso mellor aliado. Era o mellor aliado non só para nós, o sea, era o mellor aliado para a lingua e a cultura galegas. Que tuviéramos na vida. Por qué? Porque era un aliado sen presuizos, nin parvadas. Analizaba o contido exactamente pola súa calidade. Non había chorradas nin parvadas de isto non lo va a leer nadie, isto non sei que, isto non le interesa a nadie, non andaban con parvadas destas, non presulgaba. E iso permitía que contidos en galegos pudieran chegar a moitísimos sitios, por exemplo, a nivel español. Porque, cando alguén buscaba Luis Tosá en Google, a primeira páxina de resultados era unha páxina en galego pero que estaba moi ben feita, moi legada por moita xente. E legaban, e de repente descubrían que había un idioma que se chamaba galego, que non só falaban as vacas ou cas vacas, é dicir, que había páxinas interesantes, productivas, etc. Que, se non se sabía. Porque os presuizos nos guían na navegación en todo, así todo o día. Entón, en 2006, eu isto xa contei algunhas veces, pero sigo contando porque é importante para entender realmente cal é o escenario para as culturas minorizadas. En 2006, Google era xuño de 2006, eu me acordo que estaba en Carballo nun curso de verán, e entonces un rapaz me dixo: como se nota que a web 2.0 galega depende moito da universidade? Acaban de rematar as clases. E dixen, e por qué? Joder, porque que a audiencia un 30% da miña páxina e tal. Un 30%. E dixen, que curioso. Volvín aquí, mirei as estadísticas das web do Consello, que era tamén aproximadamente un 30%. Mirei a miña páxina personal, que era un 30%. Xa como xa iba sendo medio cambello, en ese momento chamei a un amigo que tiña unha páxina con moitísimo tráfico en algo e lle dixen: oye, como vai a tua audiencia? Ben, non, digo ahora. Miraches onde a tua audiencia hoxe? Non, bótalle unha visual. Mira a súa audiencia e dice: ostras, caen un 30%. En ese momento, eu xa dixen, aquí está pasando algo raro, non sei exactamente que é. Falei con maior friki deste mundo que Marcos Fernández, o webmaster de Código Cero, que é un das persoas que máis sabe de tecnoloxía en Galicia, é un tipo superinteligente que ve as cousas vir moi rapidamente e lle dicen: oye, Marcos, que tal a audiencia de Código Cero? Ben. Dicen, a ver, mírame a audiencia. De repente di, un 30%. E tal, le dicen, pois eu tamén, este tamén, aquel tamén. El foi quen se deu conta inmediatamente disso. Aquí pasou algo con Google. Verifica canto tráfico te chegaba de Google antes e canto te chega agora. E, efectivamente, había unha correspondencia mallada entre o tráfico que antes chegaba de Google e que, de repente, deixara de chegar. Ese 30% era a caída de xente que chegaba desde Google. Chamei outra vez os outros compañeiros, dicen, faced esta mesma verificación, efectivamente era eso. De repente empezamos a mirar en Google a ver que pasaba e, aparentemente, non vías nada raro. Pero que está pasando? Non vías nada raro. Hasta que alguén, Marcos, volvouse a dar conta do que estaba pasando. Claro, eu tiño o navegador en galego. Entonces Google me devolvía resultados en galego.
Pero a maior parte da xente non sabe nin siquiera que pode cambiar a lingua do navegador. Entón, toda esa xente que non sabía que podía cambiar a lingua do navegador, o cambio que fixera Google fora que no algoritmo privilexiaba as páxinas que estaban no idioma no que o usuario teña definido o navegador. Inocente, verdad? Unha cosa inocente, aparentemente práctica. Pero, no fondo, tremendamente política. Porque, para empezar, o 50% dos cidadáns da Unión Europea somos bilingües. E isto estaba feito desde a mentalidade de alguén que non concibe o bilingüismo. Entonces, de repente, os algoritmos non son inocentes. As formas de procesar datos masivos non son inocentes, son cultura. Do sentido da cultura de concepción do mundo. Isto é un artículo que vos recomendo, buscades Virginia Eubanks en Slate. Virginia é unha xornalista americana que se puso a analizar os algoritmos que utilizaba a administración americana para un pouco predecir quen podía estar defraudando a Facenda, quen tiña a necesidade de quen realmente necesitaba ir á escola pública ou axudas para a sanidade, etc. etc. Son todos algoritmos que utiliza o Ministerio, o Departamento de Facenda americano, do Tesouro, para poder calcular ou para poder predecir a situación de cada individuo. Entón, ao analizalo, se deu conta exactamente disso, de que había presuncións culturais a hora de delimitar os algoritmos. Presuncións culturais. É dicir, un algoritmo non únicamente matemáticas. É unha forma de escribir as matemáticas e que marca unha visión do mundo. Entón, que acontece? Cando, si estes produtos están concentrados en servidores que acollen a millóns de persoas de diferentes culturas e que para funcionaren ben necesitan miles de casos, miles e millóns de casos de voces, de búsquedas, de interaccións, están construídos para ser perfeccionados a partir de millóns de datos. Que acontece con culturas que non poden proporcionar millóns de datos? Inda que sexan moi usadas a nivel local. Que acontece con esas culturas en relación a Facebook, a Twitter, a Google, a Siri? A mí, o de Siri, eu, por exemplo, utilizo moito Siri. É unha cousa super curiosa, porque, ao final, eu a Siri é a única persona de Galicia que lle falo en castelán. Entón, eu estou falando ca miña muller, que é uruguaya, en galego, e con Siri, oye, Siri, por favor, despiértame mañana a las 7:30. E Siri non vai estar en galego en moitísimo tempo. E o futuro de Internet pasa por ese tipo de Internet ambiental. Pasa por... Entendemos por qué? Porque necesitas miles de casos para que funcione. Para que eso sexa efectivo. Necesitas miles de cousas. Entón, que acontece? Aquí hai un detalle curioso con respecto a isto, que ademais se relaciona con isto, e xa vou rematando. Fixadevos, na web 1.0 poucos sabían facer webs. E, polo tanto, solo, digamos, os medios publicaban información porque tiñan programadores e tiñan diseñadores web que producían información. O gran salto da web 2.0 foi que, de repente, moitos sabían facer webs. Entonces, eso foi o gran salto de Internet como un mecanismo de acceso ao coñecemento, de democratización e de visibilidade das culturas minorizadas. Co Internet móvil, cantos de vos sabedes facer un app? Non un app así nun sitio gratis destos así, un app que poda subir a un... Pero cantos de vos saberíades facer un blog? Todo o mundo, verdad? Sí. Pero un app... E resulta que é o momento das apps. Cantos de vos sabedes facelas? Ninguén. Se non sabedes de que dependedes. Dependedes de terceiras partes para poder producilas. Entón, estamos un pouco no momento da web 1.0, de alguma forma, que hai moi pouca xente que sabe facelo. E isto leva a determinado tipo de restriccións. Isto é unha mínima ollada que fixen a que te podes atopar nas apps do Google Play, do Apple Store, da Apple Store ou iTunes Store, en relación a Galicia. Ollo, non quero dicir apps galegas ou feitas por galegos, sino apps que falan sobre Galicia, sobre as cidades galegas, sobre a cultura, eventos, etc. etc. E dan datos moi interesantes.
Por exemplo, un dato que é relativamente previsible, bueno, relativamente non, é totalmente previsible, que a maior parte das apps que falan sobre Galicia están moito máis en Android que na App Store de Apple. Isto é un motivo bastante lóxico porque é coherente realmente con todo o mercado das apps. Publicar en Android é moito máis sinxelo, é máis barato, moito máis barato que publicar en Apple. E aparte Android é moito máis utilizado que Apple. Ollo que non é exactamente así, é dicir, se colléramos isto e en vez de facer este corte de aplicacións que falan sobre Galicia, colléramos, por exemplo, aplicacións de moda, vale? Cando digo de moda, de moda textil, vale? Ou aplicacións de tecnoloxía, Android e App Store serían exactamente igual, terían a mesma proporción. É dicir, porque están producidas por xente que busca ánimo de lucro e o usuario de iOS merca máis e consume máis que o usuario de Android, de media. Pero o segundo é que Android é un pouco ese refuxio que era na web 1.0 de friquismo. Por exemplo, a pouco que busquedes aplicacións galegas en Android, podes atopar, isto é un pouco de broma, non? Pero desde os dardeiros galegos hasta a Torá xudía traducido ao galego, hasta páxinas con un diseño tan bonito como esta que vedes aquí, sobre cultura galega. Na que me encanta además isto de fiestas hoy, y al lado los celtas y el de los celtas con cara de cabreo. Así, ese mundo. Esa é unha curiosa. Pero aquí ven unha cousa interesante. Quen é o promotor, o empresario, o financiador das apps sobre Galicia no mercado das aplicacións móviles? Isto en azul, estades un pouco longe, isto en azul significa que o que pagou a app foi unha institución pública. Isto que vedes aquí é empresas e isto que vedes aquí é individual, que é moito máis frecuente, moitísimo máis frecuente que haxa promotores individuais, é dicir, individuos privados que fan apps en Android que en iTunes, que en Apple. E isto tamén ten un pouco de trampa esta parte de empresarios, porque moitas desas apps que falan sobre en Galicia en realidad son apps producidas en Madrid que se xeneran versións para Cantabria, Andalucía, é dicir, lle cambian o nombre, lle cambian os datos, pero a mesma app. Que tipo de aplicacións hai que falen sobre Galicia ou sobre o entorno social vital galego? Que tipo de aplicacións? Pois fixadevos. Medios, hai un certo número delas, pero o que chama a atención é que Galicia esencialmente é un produto turístico, se miras as apps. É un produto turístico. Como vedes, sempre hai unha maior proporción habitualmente en Android, sobre todo turismo. E o seguinte revela un pouco o escaso número de apps que hai sobre Galicia, porque isto que vedes aquí son apps asociadas á administración pública, sexa autonómica ou sexa da Xunta, etcétera, etcétera. Despois, cosas máis pequenas. Hai algo da Xenda, hai algo de deportes que é máis chamativo, incluso sorprende, é dicir, hai bastantes apps de deportes centradas en Galicia, producidas en Galicia, pero despois, no que o principal distribuidor de todo da app sobre Galicia é a Xunta de Galicia. E despois estamos nós bastante longe, pero, bueno, digamos que debe ser que hai na proporción de orzamentos, de diferencia orzamentaria, ou bastante máis. Por qué? E isto é unha clave. Porque en Galicia se producen un mogollón de apps. Moitas máis das que vedes aí. Moitísimas máis. De feito, é imposible calcular a porcentaxe porque non podes medira porque non sabes que os seus autores son galegos. A estrategia dos desenvolvedores galegos nas apps é moi parecida á estrategia de Inditex. Inditex é unha marca global e os produtores galegos de apps desenvolven marcas globais. É dicir, producen apps que poidan ser mercadas en sitios moi distintos e por culturas moi distintas. Son apps producidas aquí e hai un mogollón de peña producindo apps. En Coruña é un auténtico polo de producción de apps. En Vigo hai algo, en Santiago está medrando, en Lugo hai bastante, curiosamente, e non só apps de pulpo, o sea, hai mercado de videoxogos, e que tamén as hai de pulpo, hai apps centradas no pulpo a feira.
E é fácil de que o entendades, fixadevos. Pensade nun precio estándar normal dun app, 2,99 euros, vale? Que vendas no iTunes Store ou no Apple Market. 2,99. Do cal, un 30% son os beneficios que se queda Apple e Android da túa venta. Vale, un 30%. Sempre anda variando un pouco, pero anda por aí. É dicir, que a ti te quedan 2 euros, vale? Mais ou menos por cada venta. Deses 2 euros, te quedan 20.000 euros brutos. Despois de presentarlos a Montoro, Montoro se queda facilmente con eso, te van a quedar uns 12.000 euros, máis ou menos. Si vendes 10.000 distribucións, vender 10.000 distribucións dunha app é a bomba. É moitísimo. Vender nun mercado como galego 10.000 distribucións é unha auténtica animalada. Eu creo que só lo conseguiría Land Rover ou algo así. É unha auténtica animalada. Entón, este é o motivo de que os desenvolvedores galegos, que a verdad que traballan moi ben, moitos deles, se orientan cara a un mercado local. Perdón, global. Porque é unha forma de conseguir maximizar isto. 12.000 euros desde o punto de vista de beneficios, pois son nóminas para moi poucos meses, realmente, se tes 3 traballadores. É dicir, e facer unha app leva bastante tempo. Así que é diferente. Entonces diredes vos, pero entonces que sentido ten ou como se relacionan as culturas minorizadas con isto? E xa vou rematando. A miña tese, eu fixe un artículo que podedes ler ou que se non me podedes mandar un correo pedides, que publiquei en Galicia 21, é que calquera cultura minorizada no mundo, non só a galega, falo vos da galesa, da irlandesa, da escocesa gaélica, dos flamencos, que ahora están tan de moda, de calquera cultura que pode ser hexemónica no seu territorio, pero que é moi pequena en números globais. Falo vos de Finlandia, falo vos de Islandia, non vos estou falando de estados, non estou falando de... Estou falando de culturas pequenas, con linguas con poucos falantes. A forma que teñen de afrontar este mundo da internet ambiental é a través do proactivismo. Non quero dicir que salamos á rúa a protestar porque Google non fai algo en galego ou algo así. Quero dicir que a única forma que teñen de competir estas culturas é sendo tremendamente áxiles na súa capacidade de asociar contidos aos usuarios. Isto que vedes aquí, que os vou enseñar, é algo do que penso. En este momento, o mundo da realidade virtual está crecendo moitísimo. Os meus alumnos saben que lles rompo a cabeza con ela que dá gusto. Está o mundo, é un mundo que non sabemos se vai triunfar ou non, pero sí que significa unha nova experiencia de percibir os contidos. É dicir, poñerte unhas gafas, utilizar o móvil, ou se é incluso mellor, se tes gafas conectadas a un PC, e vivir a experiencia de contidos en 360 grados interactivos. Eu non sei se vai triunfar ou non, pero si sei que é unha nova forma de contar e é fascinante. Entón, desde hai moitísimos anos aquí no Consello temos un pouco unha filosofía que é intentar que as primeiras tecnoloxías, a primeira experiencia que teña dunha nova tecnoloxía alguén, sexa en galego e teña que ver con Galicia. E que despois mire todo o que queira, pero que recorde despois e que garde e que teña a sensación de que en Galicia se foi máis dinámico a hora de facer experimentos e implementar tecnoloxías de carácter global. Non unha chorrada, eso que digo. Porque o que ten que ver é con marcar o paso. E iso que internet vos aseguro como é importante. Isto que estamos traballando é unha aplicación que se chama Máquina do Tempo, que estades vendo en primicia, non en exclusiva, pero sí en primicia, digamos as primeiras imaxes dunha aplicación de realidade virtual que se presentará o vindeiro xoves 16, que se chama Máquina do Tempo, producida aquí no Consello, con un equipo de mogollón de xente entre historiadores, desarrolladores 3D, dobladores, actores, e que é unha recreación, un viaxe virtual a 5 épocas da historia galega, vale? No que o usuario se introduce en 5 lugares, en 5 momentos diferentes, nunhas viaxes de miles de anos a veces, para vivir historias que suceden e que teñen que ver con obxetos da cultura galega. Isto hasta agora, que o saiba, non se fixo prácticamente en ninguna das grandes culturas. Hai moitas experiencias, pero este tipo de aplicación que vamos a facer aquí non se fixo ainda nunca. E en parte se pode facer porque somos unha cultura minorizada.
Se pode facer porque sentimos o que somos. E porque creemos no que somos. E se pode facer por eso, porque a xente ao mellor que non sabe moi ben ainda o que é xa neste momento, o mellor non faría do mesmo xeito. Ou o mellor tardaría un pouco máis, ou o mellor lle buscaría aspectos de rendibilidade determinados. A rendibilidade desto non vai estar nesta aplicación. A rendibilidade desto vai estar en que alguén o vexa, alguén lle interese, descubra que aquí hai un mundo e produce un contido que poderá ser galego ou poderá ser producido a nivel global, pero será desde aquí. Entonces, moito do que podamos facer, este é un exemplo do Arquivo Reino de Galicia, este outro exemplo para que vexades, construído a partir das cantigas de Santa María, con sonido ambiental, voces, movimento, acción, todo isto, con gafas, te vas a meter aí. E podemos facelo porque somos pequenos. Porque somos unha comunidade pequena. E podemos facelo porque producir isto, xeneramos, xa comprobei estes días, o sea, testeando con usuarios, xeneramos emocións. Porque un usuario de repente ve algo que sabe, que sinte, o ve convertido nun novo formato. Entón, en este escenario de internet ambiental, este tipo de cuestións son as que fan único un contido, que o diferencian, que o crean. Entonces, creo que parte do futuro, e vos estaredes neste escenario en 1 ano, 2 anos, 3 anos, terá que ver ca capacidade e ca xilidade de ser capaces de innovar en isto e marcar vos o paso do que vai acontecer. E non moito máis, pola miña parte. Agradecervos isto, bueno, este é outro exemplo. Agradecervos a vosa atención e moitísimas grazas. Se alguén ten algunha pregunta, algún comentario. Bueno, antes de hacer la pregunta, quiero decir que yo soy de Quiroga y que todo el mundo tiene internet. Y quería preguntarte por lo que dijiste de que está desapareciendo la interacción manual en los móviles. A ver, no sé hasta qué punto esto es así, porque, por ejemplo, en los móviles que tienen para desbloquear con huella digital, en el mío, por ejemplo, no funciona, la tecnología también falla. Siempre hay una opción que te deja pues, poner el PIN o poner el patrón o acceder de otra manera. Pues supongo que el iPhone que te desbloquea con la cara también la tendrá. Entonces, no sé hasta qué punto el futuro va a ser solo la interacción, o sea, quitar la interacción manual. Efectivamente, o iPhone X ten un modo de desbloqueo con PIN tamén. No caso de que non consigas que a tua cara desbloquee o teu teléfono. Pero eso ten que ver máis ben con mantemento. Bueno, estou seguro que hai caras que son capaces de desbloquealo e caras que son capaces de bloquealo. Totalmente. Pero o que si estou... Eso que me preguntas, coido que máis ben un procedimento técnico. É dicir, cando ti fas unha tecnoloxía para consumidor, para o usuario, asumes que esa tecnoloxía moitas veces vai ser utilizada en un montón de condicións diferentes. Por exemplo, se ahora pediramos a todo o mundo aquí que enseñara o seu móvil, a cantidad de móviles co cristal cascado da pantalla sería fácilmente, posiblemente o 50% da xente de aquí ten o cristal cascado, non? Sí. Bueno, tú non, porque serás moi cuidadosa, pero ti tes o dactilar cascado, o sensor dactilar, efectivamente. É dicir, porque un móvil é un dispositivo que se utiliza continuamente, por lo tanto, está suxeito a fallos, e non podes ter unha única forma de acceso a él. O cal non significa que na tendencia global esas formas vayan tendendo pouco a pouco a desaparecer. Porque se para desbloquear utilizas o dedo táctil, hai 10 anos tenes que utilizar un teclado físico para facer ese mismo proceso. E esa pregunta que ti me faz agora, hai 10 anos seguramente tamén me preguntaban co teclado físico. É dicir, que o que ti comentas ten máis que ver con como se diseña a electrónica de consumo. Pero que o feito de que a electrónica de consumo plantese 2 ou 3 formas de resolver unha situación, un problema como pode ser moi sensible, como pode ser desbloquear o móvil, non indica que non vaya nunha dirección determinada. Entonces, é o que se dicía, é dicir, hoxe en día, cando saliron as primeiras pantallas táctiles, o que comentaba a xente é dicir, joder, que se fastidia a pantalla táctil non vou poder escribir nada.
necesita outra pantalla. E cando Mac decidiu deixar de instalar CDs, lectores de CD no tal, todos os usuarios bufábamos porque dixemos, pero así como vamos a poder meter lectores de CDs si necesitamos CDs? E ao final resulta que non necesitábamos. Sabes? É dicir que o que ti expresas é unha cousa moi normal, pero parte do discurso sobre o avance da tecnoloxía. É dicir, non ten que ver tanto cos cambios tecnolóxicos reais, sino como concebimos a tecnoloxía e a veces as prevencións que temos sobre elas, ou as dúbidas que temos sobre elas. Nada máis? Bueno, pois toca a mí, salvo que o señor Xosé López queira despedir isto. Bueno, pois simplemente eu agradecervos a vos, en nome do Consello da Cultura Galega, agradecervos a asistencia a estas jornadas. É moi difícil sacar conclusións, pero unha conclusión que se pode tirar é de que a comunicación móvil en este momento é realmente o centro de acceso á información por parte dos usuarios e que moitas veces non consideramos eso, non asumimos eso desde un punto de vista práctico, tanto desde a academia como a veces desde os profesionais, pero que está aí, esa realidade, e que no caso do Consello da Cultura Galega este tipo de cousas que vos ensiñamos teñen que ver coa nosa filosofía do que entendemos que é a cultura. Que a cultura é, sobre todo, cambio e innovación. E ten que ver con todo este mundo que está cambiando. Entón, por parte do Consello, na nosa vontade é sempre innovar, creando produtos, pero tamén creando espacios como este para poder discutir sobre os cambios da tecnoloxía e os cambios da sociedade. Así que, moitísimas grazas.